Hoxe celebramos que rematou a segunda edición do Laboratorio de Apoderamento LGBT, un proxecto que dende Rexenerando impulsamos no pasado 2024 e que este ano continuou co apoio da Deputación da Coruña. Neste Lab LGBT 2025 a mocidade sigue sendo o centro do noso proxecto. Un proxecto que forma parte dunha liña de traballo en Rexenerando, os laboratorios de apoderamento, que son unha maneira que temos no noso equipo de levar un tema a comunidades educativas coas metodoloxías da innovación social e as ferramentas da facilitación de grupos para explorar, abrir conversas sobre diferentes temas como a cuestión lingüística ou, no caso deste laboratorio en concreto, a cuestión da diversidade sexual. Que fan que conecten moito con como están elas con este tema, como impacta este tema nas súas vidas, e que tamén pensen individual e colectivamente que está pasando a nivel social. Para non ser un laboratorio no sentido de que é un espazo de experimentación, de proba, de equivocarnos tamén e de ver novas maneiras de traballar coas comunidades educativas. E que facer, como tamén nun exercicio de sabedoría colectiva, que accións impulsar para poder contrarrestar un pouco esta situación que tanto nos preocupa e tan importante para a mocidade tamén, poder ter uns centros educativos moito máis amables, seguros, onde poder ser elas mesmas. Que fai como que te sintas tranquilo, tranquila, cómodo, animado, que fai que te apeteza máis chegar ao instituto e pasar ali o día. Nós temos unha proposta metodolóxica coa que facer este traballo e estamos moi abertas a escoitar a todas as axentes que colaboran, a concellos, ao profesorado dos centros educativos e ao alumnado para ver e pensar xuntas como é a mellor maneira de traballar esta cuestión. Dende aí, tras a experiencia do primeiro ano, esta segunda edición do laboratorio incorporou pezas novas, unha xornada aberta á cidadanía na que escoitamos referentes de como traballar isto nas aulas, reforzamos a formación para o profesorado, porque vimos e escoitamos a súa necesidade de ter máis ferramentas para traballar esta cuestión e, ademais, aumentamos o número de sesións con alumnado, como pequenos cambios que a nos axudarán a dar como con unha metodoloxía coa que traballar esta cuestión nos centros educativos de Ferrolterra. Tivemos unha última sesión de prototipado intercentros, onde viñeron alumnado voluntario. Tivemos máis de 115 moces da comarca de Ferrolterra, que iso que de forma voluntaria decidiu xuntarse unha mañá aquí no IES Catabois para pensar para conectar co soño de como sería para elas un centro educativo máis feliz, onde poder ser máis felices, e despois con ese soño pensar que accións, prototipar accións para que iso poida ser unha realidade. Para os concellos é unha oportunidade de escoitar a mocidade do seu territorio e saber máis en que cousas están pensando e que necesidades teñen a hora de facer os seus centros educativos espazos máis seguros e máis libres, espazos libres de violencias machistas e LGBTfóbicas, pero tamén para o profesorado. Para o profesorado é unha oportunidade de probar como relacionarse coa diversidade sexual, como relacionarse coa polarización que hai nas aulas ao respecto deste tema e como colocarse persoal e colectivamente con esta cuestión. Poder construir un pouco xuntas estes centros de ensino en coordinación co profesorado, cos equipos de orientación, dirección, cos concellos. Nós como equipo que estamos acompañando este proxecto e que queremos formar un pouco parte de que isto sexa unha realidade. Gañando ferramentas para acompañar o seu alumnado e facer dos seus centros espazos, como din elas mesmas, máis guais, máis cómodos, máis seguros, espazos nos que se sintan escoitadas.